Saúdos, como están? No pleno no que recibiron luz verde iniciar os orzamentos deste ano xa escoitaramos a cifra e hoxe quedou confirmada oficialmente. 2011 pechouse cun superávit de 6 millóns de euros no Concello de Santiago, segundo a liquidación presentada pola concelleira de Facenda. Cecilia Sierra sostén, iso sí, que esa cifra non amosa a situación real das arcas municipais que di seguen tendo un grave problema de solvencia derivado da xestión do anterior goberno. Cunha execución dos ingresos do 78% e unha execución do gasto do 68,5%, o Concello pechou económicamente o 2011 cun superávit de 6 millóns de euros. Trátase dun dato positivo, pero segundo a concelleira de Facenda, non amosa a situación real das arcas municipais. Se da esa circunstancia excepcional que nosotros además, pues a lo largo de esos 6 meses, lo que hicimos fue cambiar, de alguna forma modificar las circulares, se hizo una circular de circuito de gasto distinto para que de alguna forma esto se controlase mucho más. Pero como digo, esto es una foto fija de un momento determinado en el tiempo que para nada es indicativo de que esta situación pueda volver a repetirse, ¿no? A pesar dese superávit, o remanente negativo de tesourería foi de 1,4 millóns de euros, unha cifra que foi rebaixada en comparación co ano 2010, cando o remanente estaba en 2,6 millóns. Neste senso, Cecilia Sierra fala dun problema endémico de solvencia. Creemos que hay un problema pues importante de solvencia, de liquidez en el ayuntamiento, pero sobre todo de solvencia, y en ese sentido, pues por eso nosotros hemos establecido medidas muy importantes de ajuste dentro del nuevo presupuesto, como puede ser ese superávit de 2,7 millones de euros, ¿no? En canto a débeda, Sierra cifrouna en 63 millóns de euros, 7 millóns menos que cando o PP chegou ao goberno hai un ano. Ca vista posta no obxectivo déficit cero, o Concello vai poñer en marcha unha ordenanza para controlar o teito de gasto. La aprobación, que creemos que será en breve, de una nueva ordenanza de techo de gasto. Una nueva ordenanza de techo de gasto que nosotros de alguna forma ya tenemos redactada y simplemente lo que nos falta es establecer un par de matices para adaptarla a la nueva ley de estabilidad presupuestaria. Outra das medidas que quere adoptar o goberno local é mudar a finalidade dos remanentes que ata de agora se derivaban a investimentos para que se utilicen para pagar débeda. A liquidación que pasou hoxe pola Comisión Informativa de Facenda será aprobada o vindeiro xoves no pleno ordinario da Corporación. Do atraso na presentación da liquidación de 2011 tamén falaron hoxe os representantes dos traballadores de Concello, que anunciaron que emprenderán accións legais contra os recortes no convenio colectivo aprobados polo goberno. Funcionarios e persoal laboral entenden que esas medidas non están xustificadas cando o Concello pechou o exercicio pasado cun superávit de máis de 6 millóns de euros. Para os sindicatos, o executivo do PP non só actuou con torpeza, senón tamén e sobre todo con mala fe. A guerra está armada entre o goberno local e os traballadores do Concello. Os sindicatos anunciaron hoxe que recurrirán á xustiza para lle dar marcha atrás os recortes que lles afectan ao persoal no marco do plan de axuste aprobado por Raxoi e recollido nos orzamentos deste ano. Farano nunha dobre vía. Dunha banda, o Comité de Empresa, que representa o persoal laboral, presentará unha demanda de conflito colectivo no xulgado do social por entender que o Executivo modificou unilateralmente as súas condicións de traballo. Da outra, a Xunta de Persoal, que representa os funcionarios, recurrirá ao xulgado contencioso administrativo despois de presentar as súas alegacións aos presupostos deste ano. Polo tanto, insistindo en esa ilegalidade, seguimos exixindo por parte de todos os sindicatos, e en eso o temos todos moi claro, a retirada do plan de axuste. É dicir, agora mesmo calqueira posibilidade de acordo co goberno municipal pasaría porque o goberno retire o plan de axuste, polo menos no que atinxe ao capítulo 1 de personal. Si quere seguir mantendo as outras cuestións, xa é un asunto que a nós non nos atañe, aínda que as obviedades están aí despois de coñecer as cifras, e, polo tanto, a partir de aquí, a nós o que se nos abre é a vía xudicial, non nos deixan outra. Os sindicatos dan dous argumentos para falar da ilegalidade dos recortes. O máis importante ten que ver ca liquidación dos orzamentos do ano pasado, que recolle un superávit de máis de 6 millóns de euros. Iso, din, é incompatible ca lei, que establece que só se pode alterar o convenio colectivo por circunstancias económicas especialmente graves. Con unha liquidación positiva de 6 millóns, donde o grupo de goberno tiña conocimento desta situación con data do mes de abril,
mantuvo unhas negociacións de cara a recortar uns dereitos, de cara a vulnerar, digamos, unha legalidade que estaba así fixada e constituída hasta a final de ano, e, por tanto, consideramos que ha mentido e nos ha engañado. Pero, ademais, os sindicatos explican que a Lei de Estabilidade Presupostaria obrigaría o Concello de Santiago a ter en 2012 un superávit de 1,4 millóns de euros, case a metade do previsto polo goberno local. Por iso, nin a Xunta de Persoal nin o Comité de Empresa de Raxoi entenden os recortes, e menos cando insisten, o Executivo vai destinar 600.000 euros á contratación de novos altos cargos. Prescindir dunha sola desas prazas, segundo os sindicatos, chegaría para pagarlles os incentivos de xubilación aos 7 empregados que este ano abandonarán o Pazo de Raxoi despois de 40 anos de traballo. A concelleira de Réxime Interior e Persoal non tardou moito en contestarlles os representantes dos traballadores municipais. Amelia González insistiu en que o plan de axuste obrigaba a recurtar 350.000 euros do capítulo de persoal dos orzamentos e lembrou que as condicións económicas do cadro de persoal non se van ver afectadas. O único que resultou afectado foi unha porcentaxe dos complementos de xubilación que se lles pagan aos funcionarios. Nada máis, as axudas sociais seguirán coa mesma cantidade que viñan percibindo ata o de agora, que outros conceptos, o de a paga de produtividade tampouco se tocou, o sea, están, eu creo que, bueno, alarmando e facendo ou dando noticias duns recortes que realmente non son como eles están dicindo que son. E volvendo á liquidación das contas de 2011, o voceiro do BNG tamén reiterou hoxe as súas queixas polo atraso na súa presentación. Para Rubén Cela, non é casual que o goberno local quixera aprobar os orzamentos deste ano antes de facer balance do pasado. Entendemos que non é para nada casual que, tendo este traballo realizado desde o mes de abril, pois non se fixera entrega aos grupos de oposición até a semana pasada e que non se debata esta liquidación orzamentaria até despois de ter aprobados os orzamentos municipais. Digo que non é casual porque moitas das medidas que recollen eses orzamentos veñen derivadas dun plan de axuste que obrigaba o decreto 4/2012 de pago a proveedores, e ese plan de axuste ven fundamentado en grande medida en base a esa imaxe de quebra técnica deste Concello. Declaracións de Rubén Cela nunha rolda de prensa na que presentou a moción que o BNG levará ao pleno do próximo xoves co gallo do Día Internacional polos dereitos das persoas lésbicas, gays, bisexuais e transexuais. Os nacionalistas queren que o Concello inste a Xunta a tomar medidas no ámbito educativo e sociosanitario para garantir a igualdade dese colectivo e que amose o seu apoio nítido as súas reivindicacións. Como xesto simbólico, o Bloque solicita que o próximo 28 de xuño, no balcón do Pazo de Raxoi, onde unha bandeira das 8 cores como reflexo de que o goberno local continuará na liña da última década de apoio a gays, lesbianas, bisexuais e transexuais. E todo isto no mesmo día no que o alcalde e a concelleira de Mercados mantiveron un encontro cos representantes da Plataforma Cidadá de apoio ao mercado de gando. Colectivo saiu satisfeito da reunión na que aseguran quedou patente que a feira dos mércores vai quedar en Santiago. Ángel Currás, pola súa parte, está á espera do estudo de viabilidade que vai presentar a concesionaria para saber canto haberá que investir no recinto para adecualo á normativa europea. Hai semanas que a Plataforma Cidadá de Apoio ao Mercado de Gando pediu por rexistro unha reunión co alcalde para falar da continuidade da Feira dos Mércores en Amio. Ese encontro tivo lugar hoxe. A xuntanza serviulle o colectivo para escoitar de primeira man que a intención do Concello é que o mercado de gando continúe en Compostela. Creemos que foi unha reunión productiva, interesante, na medida en que podemos concluir de que da conversa que mantivemos con el podese chegar a entender que o mercado de gando ten o futuro casi asegurado en Compostela. Sobre as negociacións entre o Concello, os tratantes e a concesionaria non hai novidades. De feito, o alcalde está á espera de que Monbus presente un plan de viabilidade no que dunha vez se cifre o investimento necesario para adecuar o recinto á normativa de Europa. Solicitamos precisamente á empresa
adxudicataria do recinto un plan de viabilidade que faga posible compatibilizar usos, rentabilizar ese recinto e, bueno, de alguna maneira eles me trasladaron o que xa sabíamos a través da prensa, non? Bueno, pois a súa posición favorable precisamente a que se manteña aí o mercado de gando. A plataforma pediulle ao alcalde que asinara por escrito seu compromiso de manter a feira de gando en Santiago, algo que Ángel Currás non considera necesario ou entender que hai boa vontade por parte do Concello. E hoxe tamén houbo reunión da Mesa do Comercio Compostelán na que participan as administracións e os axentes vinculados ao sector. A reunión celebrouse no Salón de Plenos do Pazo de Raxoi co obxectivo de informar sobre os proxectos de dinamización comercial presentados polas asociacións da cidade. Na reunión presentáronse proxectos por parte de Acotés, Compostela Monumental, Santiago Centro e Esperta Conxo, unha asociación comercial de nova creación que ten por obxeto fomentar o pequeno comercio no barrio de Conxo. Todas as propostas recibiron o visto bo da mesa local. 12 días para lle render homenaxe á música antiga e barroca. É o Festival Vía Estelae que se celebrará do 2 ao 13 de xullo nos principais escenarios de Compostela. A 7ª edición do certame chega con moito menos orzamento, 100.000 euros fronte aos 350.000 do ano pasado, pero con moita máis imaxinación. Só así se entende que medrara o número de recitais ata chegar aos 20. A música antiga e barroca volverá a ser a protagonista da Axenda Cultural de Compostela, da man do Festival Vía Estelae. Nesta súa 7ª edición, o certame ten previstos un total de 20 concertos entre os días 2 e 13 de xullo. Son 6 máis que o ano pasado, male o recorte do orzamento, que pasa dos 350.000 euros a só 100.000. Por iso, os organizadores recoñecen que é unha gran noticia que o Vía Estelae sobreviva e que o faga mantendo os niveis de calidade. A mellor noticia que podemos transmitir hoxe, efectivamente, é que desde a Xunta de Galicia seguimos implicados en que o festival continúe unha edición máis, efectivamente vai pola 7ª edición este ano, pero evidentemente seguimos apoiando dentro do escenario no que estamos, un escenario que nos obriga a todos a ser tremendamente eficientes no investimento que facemos. O Vía Estelae arrancará cunha homenaxe a Vivaldi a cargo de la Magnífica Comunitá. Será o 2 de xullo no Teatro Principal, que 8 días máis tarde acollerá outra das citas imprescindibles do certame, a presentación por primeira vez en Galicia da versión en concerto da ópera Rodelinda. Ademais de o barroco, o festival atenderá a música contemporánea co ciclo 2021 e a fusión. Desta vez, a música antiga xuntarase co flamenco. Máis fusión este ano, outros anos, tocoulle o rock, tocoulle o folk. Este ano tocalle o flamenco, non? A fusión entre o flamenco e o barroco, esas raíces comuns de música, na música popular que teñen ambos xéneros, non? Comenzando por temos un recital con un guitarrista barroco, Rafael Bonavita. Ademais, haberá jazz na Praza de Abastos os días 8 e 13 de xullo a cargo de Alberto Vilas e de Xacobe Martínez Antelo. O programa complétase cos concertos de dúas orquestras galegas no auditorio. A Orquestra da Nova Sinfónica de Galicia, cun programa de clásicos populares o 5 de xullo, e a Real Filarmonía no recital de clausura o 13 de xullo. As entradas xa están á venda na billeteira do Teatro Principal e na web de Nova Galicia Banco. Poden consultar os prezos e a programación completa na web www.viaestelae.es. E achegamos de seguido algunhas outras propostas para o seu tempo de lecer na nosa Axenda Cultural. E da man de Meteo Galicia coñecemos as previsións do tempo para os vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo.
Mañá teremos ceos pouco anubrados ou despexados, con algunhas nubes de tipo medio alto entrando polo sur. Os ventos soprarán frouxos do nordés na metade norte de dirección variable no sur. As temperaturas subirán ata chegar aos 36 graus no interior. No mércores os ceos estarán parcialmente anubrados, sen descartar algún chubasco treboento illado no interior. Os ventos soprarán de dirección variable, frouxos e as temperaturas subirán de xeito moderado. Para o xoves agárdanse ceos anubrados no litoral de Pontevedra e da Coruña e máis despexados no resto. Os ventos soprarán frouxos do oeste e sudoeste e as temperaturas baixarán, sobre todo no litoral atlántico. Mañá en Santiago teremos ceos pouco anubrados e ventos frouxos do nordés pola mañá e de dirección variable o resto da xornada. As temperaturas subirán, sobre todo nas máximas. Os ceos presentarán intervalos anubrados no mércores sen desbotar algún chubasco segundo avance a tarde. As temperaturas manteránse sen cambios significativos e o vento será frouxo de dirección variable. No xoves, os ceos presentarán intervalos anubrados, máis frecuentes pola mañá. O vento será frouxo do sudoeste e as temperaturas baixarán, sobre todo nas máximas. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Ca información do tempo rematan as novas unhas felicitacións de cumpleanos e regresamos co preguntoiro. Hoxe conversamos co voceiro municipal do BNG con Rubén Cela. Non se movan.